Isto é Galego, unha produción de Quack FM de libre distribución realizada baixo a licenza Creative Commons. Como? Creative Commons. Ah, iso. Benvido todo o mundo a unha nova edición de Infiltrados, a microsección de Isto e Galego, na que desenmascaramos esas palabras traizoeiras que por seren tan semellantes en galego como en castelán, poden levarnos a confusión sobre o seu significado. Os nosos infiltrados de hoxe son relevo, grado e posar. Comecemos por relevo. En castelán, esta palabra se utiliza co sentido de acto ou efecto de cambiar algo. Porén, esta acepción non é correcta en galego. Nestes casos, debemos utilizar remuda. Si usaremos relevo para referirnos á forma que sobresae dun plano. Polo tanto, tampouco será aceitada na nosa lingua a palabra relieve. Por certo, que falando de relevos, a inclinación dun relevo en galego mídese en graos, que non en grados. De feito, utilizaremos graos para referirnos tanto a unidade de medida de ángulos, temperaturas, bebidas alcohólicas e terremotos, como en xeral para cada un dos estados ou valores que pode ter unha cousa en relación de menor a maior. Tamén, no ámbito dos estudos, cando alguén chega a graduado ou graduada, é porque superou un determinado grao. Agora ben, é aceptable o uso da palabra grado na expresión facer algo de bo grado como equivalente de boa gana. O terceiro infiltrado de hoxe o atopamos na palabra posar. Efectivamente, tanto en galego como en castelán, esta palabra define a acción de permanecer en determinada postura para retratarse ou para servir de modelo. Pero ollo, porque se estamos a falar de depositar un obxecto nunha superficie, por exemplo, se deixamos momentaneamente unha carga no chan para coller folgos, non a estamos a posar, senón a pousar. E con isto, nos despedimos até o próximo Infiltrados, desexando que sexan felices e que acepten os nosos consellos de moi bo grado. Ata logo! A outra historia de Galicia. As guerras irmandiñas. En anteriores capítulos de Isto e Galego, Urraca acabaría herdando tamén Castela e León. Isto provocou que Galicia e Portugal tomasen camiños distintos tanto no político como no lingüístico. Tras o fracaso das revolucións irmandiñas, o reino de Galicia foi incorporado á coroa de Castela e, desta guisa, chantámonos na idade moderna. Ve, xefe, non queren falar de nós, os irmandiños, e ademais din que somos un fracaso. O que? O frasco será lo ti, eh? Eu diso non teño nada. Pero Roy... Nin Roy nin Rai, señor Xordo para ti, que xa metes farto coas túas lerias. A ver, como está a situación? Eu diso non sei nada, pero está aquí a compañeira historiadora e xa nos conta. Oh, pois que cante, que así é máis entretido todo. Estamos na Galicia medieval e a cousa está moi mal. As irmandades foron constituídas para a defensa das campiñas. Os señores feudais abusan de nós como animais. Nada, nada, datos, precisamos datos, que iso xa o sabemos. Ademais, teño un oído moi fino e estás a cantar fatal. Perdón. Pendón ti. Son moitos os opresores nesta primeira guerra irmandiña. Os Osorio en Lemos e Sarria, os Andrade en Pontedeume, os Sarmiento, os Ulloas, os Sotomayor, despois xa nos mosteiros, os bispos, os burgueses e os campesiños do que lles pertence. Ai si, sí, aos Sarmiento hai que darlles un bo escarmento. Aos Andrade non hai que deixarlles castelo para herdare.
A irmandade fusquenlla é honrosa sen igual e ten que deixar sinal. Como se nota que o señor Xordo é un fidalgo da Coruña. Sí, mago a que fracasedes e que a represión posterior sexa tan dura. O propio Roi Xordo morrerá nela. Pero eu direi que é o noso propio Robin Hood galego. Ouviu, señor Xordo? Eh? Que? Non, eu estaba pensando nos... Nos castelos? Que costelas? Non estamos para comer agora, pero a ti que che pasa? E se nos fracasamos, que pasará? Haberá unha segunda guerra chamada a Gran Guerra Irmandiña, que foi como unha verdadeira guerra civil, pois os irmandiños chegaron a ser máis de 80.000 persoas de variada e numerosa participación social. E entón, cando gañamos? Pois non. Pedro Osorio, Alonso Lanzós e Diego de Lemos, entre outros, o intentaron, chegando a destruir 130 castelos. Contalle, contalle dos arcabuces. E ti quen ves sendo? Son Pedro Madruga. Desde Portugal chego co contraataque feudal e contando tamén co apoio doutros nobres e forzas do arcebispo de Santiago de Compostela. E tamén empregan unha mellor tecnoloxía de guerra, os arcabuces. Son antigas armas de fogo portátiles que disparan por medio dunha mecha. Sí? Que pasada. Claro, a que Madruga deu súa axuda. Total, que a voz do comezo tiña razón. Témome que sí. Ben, pois nada. Señor Xordo, imos de cañas. Pero como que coñas? Que coñas? Nin que coñas? Déixate de coñas, que estamos nunha guerra. Aquí a xente tamén pasas un montón, eh? Ben, como dicíamos, Urraca acabaría herdando tamén Castela e León. Isto provocou que Galicia e Portugal tomasen camiños distintos tanto no político como no lingüístico. Tras o fracaso das revolucións irmandiñas, o reino de Galicia foi incorporado á coroa de Castela e, desta guisa, chantámonos na idade moderna. Outra vez. Unha vez máis, atopámonos na sección de Isto como era de Isto é Galego. E de que imos falar hoxe? Porque xa temos falado de tantísimas cousas que se nos acaban os temas. Que va, non é certo. Sempre hai cousas das que falar. Nosoutros somos persoas preparadas para todo. Atoparemos un tema indicado. Agarda, agarda. Dixeches nosoutros. Quererás dicir nós. Ves como sempre hai algo do que falar. Resulta que isto é un dato moi interesante. Nos e máis vos son pronomes do plural ben coñecidos e son válidos en todos os casos, pero tamén podemos utilizar nosoutros, nosoutras, vosoutros e vosoutras. Entón son o mesmo que nos e vos? Non exactamente, son moito máis precisos. Refírense a un grupo moi específico de persoas, un grupo delimitado. Eu puiden ter dito, non somos persoas preparadas para todo, e tería sido correcto. Pero estaba a pensar no equipo de persoas de Isto é Galego, que é un grupo delimitado, así que optei polo nosoutros. Ui, non sei se o entendo ben. Mira, por exemplo, onte fui xogar un partido de baloncesto cunhas amigas. Elixíronse os equipos e entón dixen, ben, nosoutras vestiremos camisetas brancas e vosoutras vestiredes camisetas negras, porque eran grupos moi delimitados. Había xente ali mirando como xogábamos. Entón, empezou a chover a cachón e todos, nos, xogadoras e máis público, tivemos que marchar. Agora usei o nos porque non éramos un grupo definido. Vaya, tiña razón. En Isto é Galego, todos nos nunca deixamos de aprender. Escoitas Cuac FM e Isto é Galego. Vaites, como se non os souberas. Agora é o momento do vocabulario, é dicir, é o momento de adiviña. Sí, xa sabes como funciona isto. Primeira pista. Isto
isto é unha cesta, isto é unha foliada, o que escoitas é unha gaita e o perro a palabra gochada. É moi doado, a que sí? Por se non o tes claro todavía, imos cos nosos pequenos axudantes. Eu o escoitei moitas veces cando vou ao baile. Eu non. E cando fixemos o traballo na clase, tiven que preguntarlle a miña avó o que era. Agora xa o sabes? Sí, pero como non vou recoller o millo, eu non fago iso. Pero non só se fai cando se recolle o millo, tamén nas festas ou cando estás moi contento, por exemplo. Ah, pois moi ben. Pois a próxima vez que saque boas notas, ides mouvir todos. Por se aínda non está claro, aí vai a seguinte pista. Tes que escoller das seguintes definicións a correcta. 1. Conxunto de actos de carácter alegre, organizados co fin de celebrar ou conmemorar un feito, ou de lembrar a un personaxe, sexan estes civis ou relixiosos. 2. Berro agudo, forte e prolongado que se emite en sinal de alegría nas festas e foliadas ou mentre se realizan algúns labores agrícolas. 3. Voz de algúns animais. Número 2 é a correcta. Sí. Berro agudo, forte e prolongado que se emite en sinal de alegría nas festas e foliadas ou mentre se realizan algúns labores agrícolas. E como se chama ese berro? Claro, a turuxo. Ata aquí este novo capítulo de Isto é Galego. No próximo, máis e mellor. Bueno, se cadra. Como que se cadra? Se cadra, se cadra. Sempre dinde os galegos que somos indecisos, que non nos decidimos. Home, se cadra. É que depende. É de que vai depender? Pois é porque dices.